dime ti. David é o mariño mercante, augurio desas derrotas colectivas. Ele encontra un éxito personal. Eu xa dixen. Escoitámoslo desde o barco que vai pilotando cara ao porto de Rotterdam. Fala polo chivato da radio UHF e as interferencias na comunicación debe ser o motivo polo que fala un tanto alto e acelerado. Eu teño navegado con razas de todo o mundo, menos cos esquimais, creo. Xa che dixo, no mar, gallegos e marroquíns os máis gitanos. Mira que os gallegos somos pioneiros da arte da navegación, xa desde a época de Colón, que era gallego tamén, non? Pero nada, onde chegamos somos as razamares, joder, que... Mira Galicia, que somos unha potencia en recursos marinos, pero esquivamos porque vai no noso ADN, é ADN furtivo, que sei. Así ao final temos un narcopresidente porque é o que merecemos, joder. Bueno, David non oculta o seu amor e odio pola terra, está moi orgulloso do noso, pero un pouco desencantado con nós. Esta é unha sensación que algúns compartimos de vez en cando. A ver, o do barco colleume comendo. Eu estaba comendo na miña casa de Brens, andaba desembarcado, non? Entón, pola mañá houbera un temporalazo. Puxen a emisora da Radio Marítima para escoitar o parte meteorológico, non? E nese momento, pum, xa escoitei o Mayday do Prestige. Dixen, que se nos ven encima. Un petroleiro de 80.000 toneladas perdendo fuel por un costado. Eso é como un animal ferido, joder. Emilio é un profesor de Instituto da Costa da Morte. El naceu na Coruña, pero leva media vida dando... Collín a emisora marítima e fome por a Cabo Fisterra para facer o seguimento da maniobra de evacuación da tripulación dos filipinos, non? Que, por certo, Mangouras teve un comportamento para mí ejemplar, porque que fixo Mangouras? Quedar no barco, que é o que ten que facer un capitán, non? Bueno, tamén estaba por ali, no cabo, estaba un periodista del Correo Gallego, bueno, o señor Trillo, que xa morreu, non? Entón se fixo unha das primeiras entrevistas porque sabía que eu entendo de barcos e preguntame pola solución entón eu xa lle dixe a ver, señor Trillo, a solución é meter o barco a un porto refugio a da Coruña ou aquí na ría de Corcubión que xa está máis cerca aí fondease, balízase e xa está como se vai a pique, joder que pode haber 50 ou 80 metros de calado bueno, pois nada, bombea esa carga por arriba e se mancha un pouco, pois mancha unha ría. Pero non mancha todas, joder. O que non había que facer é xusto que fixo o goberno de Aznar. Mandar o barco por o quinto pino. Para que a quen se lle ocurre, joder, sacar o barco ao mar aberto e emproalo rumbo noroeste, que é precisamente onde nos veñen as borrascas, que iso sabe todo o mundo, iso é como mexar contra Barlovento, joder. Venche todo para a cara. Nos aquí, máis que nada, ocupámonos de organizar onde aparcaban os autobuses para poder chegar a cada zona. Porque, claro, dentro das vilas non cabían. A nivel de maniobra marítima mundial, nunca vi unha chapuza igual. É que, joder, non se pudo facer peor. Iso que xa tiñamos experiencia do policomando, do marejeo, o casón e tal. Iban ser uns silillos e chegou a merda a Francia. Aí empezaron a protestar os franceses, claro, eran os portugueses que mandaron fragatas, e a xente de nunca máis, e o gobierno aí achicouse. E que fixo o gobierno? Pumba, dinerito fresco. Mandaron a Fraga, co sobre debaixo do brazo, o Fransaurio chegou ali, para que? Para comprar as vontades, joder. E sabemos que as vontades dos gallegos van máis baratas que as de outros, Porque en Galicia somos minifundistas, joder. Din que Galicia es el Far West, y lo es. Fomos alá e a mancha era inmensa. Só estaba ali un barco francés, outro esquiner, e nós éramos como cascudiñas ao seu lado. E dixen eu, vou falar co capitán. E fun alá e dixen, oiches,
Non te preocupes, non limpes máis, xa limpamos nós. E chamei polo UHF a Arousa e saíron 200 ou 300 planeadoras e todos os barcos, entre 140 e 150. E puxémonos a limpar e a sacar o chapapote coas mans. Eu miraba para o capitán ali na borda, estaría pensando, esta xente está tola. Está tola. Pero aquel día, a mancha non entrou. Houve casas das que entrou. Houve casas das que entrou 1 millón de pesetas ao mes. Ti se eras mariñeiro, pois 250.000, non? Se tiñas barco propio, outros 250.000. Tua muller, que era redeira, que non foi redeira na puta vida, pero que pisaba por redeira, pimba, 250.000 máis. Se tiñas un fillo que fora algo tonto, veña a limpar con de traxa. Joder, é que aquilo, cuidado, que foi unha mina para algúns, Por iso todos eses non decían nunca máis. Non, eses decían outro máis. Todo ese diñeiro foise. Non se condicionou a que se gastase na Costa da Morte. Sabes onde se fixo o investimento? O investimento fíxose nos Rosales, na Coruña. A xente comprou un piso. Para que? Pros fillos ou pros netos. Aquí o único que quedou foi a promesa do parador e, iso sí, moitos paseos marítimos. Aquilo da cadea humana saiu ben, pero puido pasar calquera cousa. Sí, celebrámolo, pero o que lembro é que estábamos xa moi esgotados